Tamén a nosa adhesión, como antes comentaba tamén Celia, o que está sucedendo neste mesmo momento no auditorio de Cangas do Morrazo, onde Bernardino Graña lee o seu discurso de ingreso na Academia sobre os contos populares e Rosalía. Ali, como aquí, recende a salitre e a tenrura. O noso agradecemento tamén para as palabras de Xosé Luis Méndez Ferrín, que foi o primeiro secretario dos Premios Berlín. El non solamente presidente da Real Academia Galega, el non solamente o cabezoleiro da literatura galega contemporánea, tamén é secretario, o primeiro secretario dos Premios Berlín. Iso realmente para nós é un grande orgullo. Os xurados, nós sabemos sempre como hemos de agradecer o seu esforzo, as súas moitísimas horas de traballo concienzudo. Este ano houve 70 obras participantes, que para os concursos realmente é unha cifra moi importante. Van ser moitas as persoas que expresen os parabéns para Teresa González Costa e a Yolanda Zúñiga. En nome da editorial vos debo de facelo. Sabedes que falamos só dos textos, non falamos das persoas. Teresa González Costa é grovense, é autora da filla do ladrón de bicicletas, e tivemos a fortuna de coñecela o pasado ano, cando tivemos a oportunidade de publicar dunha tacada dúas das súas obras. Quixen bailar un tango, que foi o premio Álvaro Cunqueiro de teatro, e esa maravilla que se titula Pingueiras e Tarteiras, que foi gañadora do premio Manuel María de textos dramáticos infantís. É dicir, que realmente para nós foi unha gran alegría que Teresa, que tivemos a fortuna de coñecer este ano, fose tamén a gañadora. A Yolanda Zúñiga é viguesa, autora de Periferia, que como eu creo que os de Sampa dirían estas palabras. É autora que se ven formando tamén na editorial dende o seu espectacular debut de hai 3 anos, titulado Vidas Póstumas. Seguramente habrá bastantes personas que estades aquí que non o lestedes, pois vades a quedar tan sorprendidos como seguramente quedastes coa súa potentísima intervención. O pasado ano publicou tamén na colección de poesía Amor Amén, que é un monólogo en verso dunha muller enganchada a unha relación destructiva. Por a nivel personal, comparto con Yolanda o interese por Brasil, un país onde sabemos que, sen dúbida, ademais da súa complexidade, tamén emerxe a esperanza. Xa por último, como responsable editorial, non podo máis que agradecer o traballo de compañeiros e compañeiras da editora, da nosa comercial, os dous secretarios do xurado, a Elena Pérez e a Fran Alonso, e especialmente a Celia Torres, que é a coordinadora desta 27ª edición dos Xerais. Ela é a primeira culpable desta travesía. Todo funciona de maravilla gracias indudablemente a todo o seu traballo, todo o seu cariño con que fai. Hoxe, como estamos irmandados con Brasil, recomendo-vos unha canción moi bonita de Paulinho de Viola, titulada Argumento, que remata con estes 3 versos. Faça como un vello mariñeiro que durante o nevoeiro leva o barco devagar. Pois iso, devagariño, entre as brétemas, a nosa gratitude para todos os outros, que a estela dos afectos esa que nos guíe, e saúde e casiña, como hoxe nos ensino o fin. Moitas gracias.